A que viña isto? Seguro que a vos pasou tamén. A min chegoume esta semana pasada un SMS ao móvil, vale? Dos Sergas. E unha vez que o vin, dixen eu, vou explicar isto no programa porque está moi ben. Para poñerse unha vacina do virus respiratorio sincitial, sincigal, se di en galego, é un virus respiratorio moi común, un virus como o da gripe ou un virus como o do resfriado, vale? Importante, pídenos a todos galegos e galegas que vayamos a vacinarnos non para probar a vacina, que a vacina xa está aprobada. Non se equivoquen, a vacina xa é unha vacina que está aprobada polos organismos que testan e proban as vacinas. A vacina non é peligrosa, xa está aprobada, pero queren que poñamos a maior cantidad de xente posible a ver se isto realmente evita as hospitalizacións, para que non haxa tanta xente nos hospitales e haxa os problemas que hai nos hospitales, vale? Entón, se podedes, o máis fácil é polas tardes, no vosso hospital de referencia, polas tardes, en horario de tarde, hai centros de vacinación e poñedes a vacina. Vai vos axudar, sobre todo a xente que ten problemas, pero en xeral é bo para todos, para os problemas respiratorios contra este virus, co virus sincigal, e así tamén, oye, que estamos lo vendo co que pasou en Granada, temos unhos servicios médicos e de emerxencias extraordinarios, pero temos que axudarlles nós tamén, temos que axudar, e esta é unha maneira de axudar, vale? Venga, vamos.